Está grabando, sí, tens que ter unha luz. Sí, Sí, está grabando, está. No. Sí. Sí. Boas, chámome Guillermo Arias Carvajal Alonso e non sei moi ben o que pasou. Bueno, si sei o que pasou realmente, non? O incrible veu despois da propia chanfaina. E a chanfaina ela invitaron algúns dos representantes máis interesantes do novo cinema galego. E a min tamén. Por suposto, eu coñecía antes a todos os invitados a chanfaina. A ningún en persoa. Miraba o seu cinema, que nas súas películas, nas súas obras, tratan uns temas profundos, que chegan moi lonxe, a estética, a ética cinematográfica. Eu fago comedias cun robot de cartón e con suicidas. Canto máis se acercaban os días da chanfaina, púsenme moi nervioso. Sen dúbida, ia tratar con xente moi seria, as conversacións ian ter un nivel intelectual, cinematográfico e filosófico, sen dúbida, moi alto, e tiña que prepararme. Prepareime moi duro para chegar á chanfaina cunha conversa intelectual que poder dar a xente de tanto nivel. De peso, non? De peso, de peso. Esa de primeiras, como saberedes os presentes, unha comida excelente. Encontreime con estes representantes do cinema galego e era xente moi simpática e moi graciosa e unha comida moi divertida, moi divertida. Logo de comer, fomos a casa na que estábamos hospedados, preciosa, xa máis volverei ter tanto luso. Entón, nese momento, comecei a cavilar sobre a peza que tiña preparada como gravala. Esos son os primeiros planos que gravei do meu proxecto sobre a memoria en San Sadurniño, que era o tema que preparei. E os únicos. Tiñamos que vir cunha cámara para gravar a peza que eu non fixen. E eu non teño cámara, deixaronme esta cámara. O email de Manolo, vendo que xente como Surso fixen as pezas, metendo máis presión, quixen ver se os planos que gravei na piscina, pois, podía facer algo de urxencia, animación, baixar de novo a San Sadurniño, encontreime con estes planos.
Insisto, eu non gravei, eu non gravei nada, non gravei nada. A cámara saíu a dar un paseo por San Durmiño e gravou hasta que xa non avisame o amigo que teña cuidado coa cámara, un arquivo de texto cos vídeos indicándome cal era o final, entón eu